O presidente da Deputación, Xosé Ramón Gómez Besteiro, acompañado polo xerente de Alivós Galicia, Xesús Quintá, e da deputada de Economía e Facenda, Pilar García Porto, máis concelleiros do PSOE de Taboadas, supervisou esta mañá a plantación de castiñeiros que se fixo na parroquia de Benvibre en Taboada. Unha plantación que se engloba no convenio de colaboración que o organismo provincial asinou no 2010 coa empresa Alivós, produtora da castaña pelada e conxelada. O obxectivo deste programa, que leva por nome Proxecto Soutos, é potenciar a produción e comercialización da castaña na provincia, como un modelo de xestión do territorio sostible que conta cun gran potencial económico, ademais de aproveitar e pôr en valor os recursos autóctonos. Eu creo que esta experiencia é un auténtico éxito. Estamos a repoblar casi 250 hectáreas. Pero non solamente, estamos introducindo unha mentalidade distinta no medio rural. Nós creemos desde a Deputación que é fundamental facer unha mirada ao medio rural de xeito distinto como se estaba facendo, non? Que é importante polo problema demográfico que temos nesta provincia, pero que hai que empezar a recuperar todas as potencialidades que ten o noso sector rural en favor de actividades productivas e, por tanto, de economía, generar recursos, ingresos, non? Non só se arreglan as cousas facendo ajustes, sino que hai que poñer en valor determinadas cuestións, facer determinadas inversións para que isto produzcan recursos. Isto é un exemplo típico deso, non? O proxecto Soutos, pioneiro en España, inicialmente xa creou 13 postos de traballo directos para a plantación e recuperación de 125 hectáreas de superficie cedidas en 7 municipios da zona occidental e central da provincia: Antas de Ulla, Palas de Rei, Guntín, Cervantes, O Courel, Chantada e Taboada. Un programa que conclúe neste 2012 con acondicionamento de 100 hectáreas máis de terreo. Deste xeito serán 225 as que en total se poñerán en produción. Eu creo que a vía que hai que seguir. Esta operación, este proxecto era un proxecto dirixido a replantar o castaño, pero dun xeito distinto como se facía tradicionalmente, por métodos que fan que o campo sexa moito máis productivo. Estamos falando de explotacións que en 10 anos xa poden empezar a producir, a ter unha produción axeitada no mundo da castaña. Algo que temos que importar fora. É dicir, o simple nesta cuestión é que podemos producir nós o que estamos importando. O mandatario provincial destacou así mesmo que se trata dun modelo diferente de aproveitamento dos montes comunais ou pastizais, que ás veces están abandonados ou con baixa produción. Unha forma, ademais, de complementar os ingresos das familias do rural. Esta forma de actuar no medio rural permite generar unhas rentas complementarias de unha serie de persoas que hoxe están disfrutando dunhas pensións mínimas que se funciona como un complemento importante. Quero dicir que en algúns lugares se replantaban, en outros lugares se melloraban o que era a especie de castaño xa plantada e en outros lugares tamén se chegaban a acordos de cesión de propiedade, é dicir, compartindo un porcentaxe na produción final, no beneficio final. Os propietarios destas fincas recibirán a custe cero o 33% dos beneficios das colleitas, que aproximadamente en 15 anos acadarán as 400 toneladas e no momento de maior rendemento dos outos, a partir dos 25 anos, superarán as 800. Unha iniciativa que o organismo provincial pretende trasladar a outras administracións. Lugo pode producir moitísimo máis do que está producindo, pero o que necesita son políticas e políticos sensibles co mundo rural, e eu que nós estamos intentando facer durante estes anos na Diputación Provincial. Por tanto, espero que outras administracións se sumen a ese apoio, con máis cartos, porque lógicamente teñen maior capacidade económica que ten a Diputación, pero non nos importa ser os innovadores, e que nos vayamos marcando iniciativas e despois que outras administracións se sumen a nós. É o que queremos, ademais seguir pensando e repensando no futuro de Lugo. A plantación de castiñeiros que visitaron esta mañá en Taboada fíxose nun monte veciñal mancomún situado na parroquia de Benvibre, un proxecto de repoboación que Alivós propuxo aos veciños e que estes acordaron de bo grao. A plantación, que ocupa alrededor de 40 hectáreas, puxose nova en outubro do 2011. Pois a verdade é que estaba totalmente desaproveitado e, xa vedes como quedou isto unha vez que se levou a cabo o desbroce, a plantación e, todo o que queda aínda por facer. Canto terreno en concreto? Pois falamos entre 35 e 40 hectáreas aproximadamente. De momento, foi o que se pudo facer, ainda que temos un ambicioso proxecto para o resto do monte que queda libre, para facer unha plantación similar a esta ou de outras especies que nos aconselle os expertos, que son os que teñen a última palabra. Unha actuación que, ademais de aportar beneficios económicos e fixar poboación, tamén actúa como unha barreira forestal contra os incendios. Todos sabemos que as frondosas, que é o que se plantou aquí, que é unha barreira natural contra os incendios, é un aproveitamento que crea riqueza para
para a poboación que depende deste monte, e despois tamén eu creo que isto vai a redundar en que haxa unha fixación da poboación no medio rural, que é o que interesa, porque está habendo, vamos, un éxodo da ciudadanía hacia as capitales, e, bueno, convén co medio rural que non se perda, que é o pouco que nos queda. Pero non é a única actuación deste tipo que se fixo en Taboada. Na parroquia de Gondulfe estánse insertando castiñeiros vellos.